A Deputación de Pontevedra lanza o novo programa Pontevedra, provincia máis inclusiva. Unha liña de subvencións para promover a accesibilidade universal e a eliminación de barreiras arquitectónicas. A iniciativa vai dirixida a entidades sen ánimo de lucro que traballan nos concellos de menos de 50.000 habitantes. O programa conta cun orzamento de 180.000 euros. Prazo de solicitudes aberto o 29 de abril. Contacto benestarsocial@depo.es 986 80 4100. Pontevedra, provincia máis inclusiva.